nos erros tamén. Xuntos como reis señores cando fan o niño para se defender. Xuntos é que canten todos o cantar xuntiños. Fai nos falta un misto pro lume acender. Xuntos non habrá quen poda, miña nai querida, xa sabemos ben. Xuntos máis fortes, máis bravos, xuntos máis ben. Xuntos nos triunfos e xuntos nos erros tamén. Xuntos máis fortes, máis bravos, xuntos máis ben. Xuntos nos triunfos e xuntos nos erros tamén. Benvidos, benvidas ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas e moi benvidos unha semana máis a unha nova edición do Bar da Cantina e, como sempre, estou moi ben acompañado e teño o meu carón a Don Milito. Moi boas tardes, boas noites e au parenteiro, Darío. Un poquinho máis lonxe que Milito, teño o meu outro carón a Don Carlos de Inglaterra, ex de Escocia. Boa noite a todos e antes de empezar quería ler aquí un texto que escribiu Evaristo Rodríguez que pode reflectir un pouco a nosa situación actual. Hai momentos na vida na que se entremezclan momentos de ledicia e de pesar ao mesmo tempo e o intelecto ten unha dicotomía difícil de discernir. Botaremos todo eso en falta nun vacío de tempo e espacio, pero seremos conscientes, moi ao noso pesar, que todo o mundo ten dereito a ser feliz e a disfrutar. Sí, señor. Creo que non hai mellor maneira de empezar este podcast que cunhas grandes verbas. Non sei por que me sonan. Pois un poquinho máis abaixo temos no centro o grandísimo Pablo Marino. Moi boas, que hoxe escoitase por fin. Se parece que sí, Pablo, se parece que sí. Non sei por que nótote cerca. Sí, eu tamén, máis cerca co de Escocia. Temos por a súa dereita un novo youtuber, Don Manuel Caíña. Hola, boas a todos, boas noites. É curioso que digas, non, teño aquí ao lado tal, e aplican yo a colocación das cámaras cando realmente creo que compartes máis espacio cun Marino que con Milito, pero bueno.
obviando Sí, eso pode ser. esta... Eso pode ser. Pois nada, que nos queda por último? A segadora, o Casemiro do Carballiño. Como estamos, Case? Boas noites, Xareiros! Hoxe vimos con ganas de remover o avispeiro. Sí, señor, sí, señor. Hoxe parece que trae un pouquiño de lea o noso señor Casemiro. Pois nada, hoxe comentaremos un pouco que foi a derrota do Arenteiro en terras olívicas, un Celta B4, Arenteiro 3. Comentaremos un pouco o que pasou no partido, falaremos tamén do que será o partido do domingo caese de Tarazona, un partido clave para o Arenteiro. E, como non, tenemos que rematar ca nosa sección favorita, que non é nin máis nin menos que a sección de novas. Así que nada, Eso es. dentro música e comezamos co chollo. Pois, inda que son un pouco vasco, non nos movimos moito e fomos á cidade olívica, e que mellor, como cada semana, para comentarnos o que pasou nese Celta B4 Arenteiro 3, que o noso Milito. Pois sí, nada, partido que bueno, volvemos a derrota este domingo en Vigo. A verdade é que, bueno, podemos sacar boas conclusións tamén desta derrota, pero, bueno, xa falaremos un pouquiño máis adiante deso. Eu vos dar a alineación como cada semana, e, bueno, ao final volvimos a acertar, non, Carlos? Javi do bar, o míster, ergueus o mércores, e mentre estaba co almorzo puxo o podcast e xa lle quedaron claros os 11 gladiadores para o partido. Bueno, a única sorpresa foi na dianteira, non? Pero, bueno, a alineación foi un 4-4-2 que, bueno, eu vin despois o partido repetido e semellábame en defensa como un 4-2-3-1, non? Como que Juan Delgado estaba un poquinho por detrás de Mico, sobre todo a hora de defender. Pero, bueno, a alineación empezámola formando por Diego en portería, línea de 4 con Jordan, Vitra, Polhueso e Álvaro Ramón, no lateral esquerdo. Entrou, como prevíamos, o meigo de Malpica, Manolo Romai e Alex formando doble pivote. Banda dereita para Pibe, banda esquerda para Luis Chacón, na punta de ataque, Miku e o Flaco Delgado. Eu apreciei eso, sobre todo o detalle sobre todo en defensa, o que facía Juan Delgado era un pouquiño estar co medio centro de Damián do Celta Fortuna. E, bueno, a verdade que o partido preveía moi mala pinta no inicio e así chegou rápido o primeiro gol do Celta Fortuna cun zapatazo desde fora da área do expontevedrista Miguel Román que abriu o marcador. Non se moveu o mesmo hasta o descanso. E na segunda parte, na máis comenzar, empezou un pouquiño que a borracheira de goles. Entrou o 2-0 moi rápido, minuto 2 ou minuto 47 de partido, minuto 2 da segunda parte, co 2-0 de Hugo Álvarez. Inmediatamente volvimos a recortar distancias por medio do dianteiro venezolano Miku. Estrenábase en Liga con este gol e poñía 2-1 que nos daba motivos para creer. A continuación pasaron outros 3 minutos o ese arenteirista Raúl Blanco, xogador agora do Celta Fortuna, fixo 3-1 dentro da área, golito ben tocada o pau largo, ante a estirada de Diego nada se puido facer. Seguían caendo goles en Balaídos, e Pablo Durán poñía 3 minutos despois, no minuto 55, o 4-1, tamén noutro erro máis defensivo da zaga arenteirista, perdendo un balón en saída de balón, e facendo 4-1 dun disparo cruzado dende a borde da área. Co 4-1, Javi Rey moveu o avispeiro, como se suele decir,
máis que nada, o mellor, para buscar parar un pouco a sangría, e, bueno, intentar pelexar o partido. Entraron Javi Moreno e o lateral brasileiro Lucas Sena, e saliron Romai e Jordan. Con este cambio que se fixo foi pasar a Vita o medio centro e quedou Javi Moreno de central. E nada, eses cambios a verdad que lle sentaron ben, aínda que ao mellor non foran a principal chave para o que se viu despois, os 2 minutos de facer o cambio, unha xogada onde Pibe habilita moi ben a Luis Chacón, que dá só diante do porteiro, fai o 4-2 no minuto 58, que lle daba esperanzas aos verdes, e no 5 minutos máis tarde o argentino Pibe conseguiu facer o 4-3, tamén nunha saída de balón do filial celeste, intentou conducir o seu central esquerdo, perdeu o balón, Mico habilitou a Pibe, que cun disparo o palo longo, ben tocadiña, como mandan os cánones, pois fixo o 4-3. Despois desto, houbo os últimos cambios de Javi Rey, que foi a polo partido descaradamente. Entrou Iván Ramos no minuto 66 polo Flaco Delgado. Detalle a apuntar que me gustou moito os minutos que tivo o xogador ex canteira Groguet. E, para terminar, e gastar as últimas naves que tiña no banquillo, deulle entrada no minuto 77 a Manín e a Tomás Belarlochi, sacando o último medio centro puro que lle quedaba no 11, que era o noso capitán Alex Fernández, e salindo Álvaro Ramón. Aquí incluso Chacón se veu o medio centro con Vitra, e o Arenteiro foi a por todas, pero non chegou o gol, non chegou esa ocasión, aínda que houve 9 minutos de desconto, para dar o marcador final de 4-3. E esa é a valoración. Bueno, esos son os datos do partido do domingo en Balaidos. Un partido moi intenso, sobre todo esos primeiros 20 minutos da segunda parte. Parecía que fíxome gracia, porque cando estaba facendo o resume, creo que foi entre o segundo e o terceiro gol do Celta, dixeche algo tipo, pasaron outros 3 minutos, como se esos 3 minutos fosen unha eternidade, pero daba esa sensación de que prácticamente cada xogada podía acabar en gol, tanto Peles como a Panós. A primeira parte, pois, pouquiño se veu, a verdad, e o pouco que se veu non nos puido convencer. Eu non sei como percibistes ali no campo, pero sí que deu a sensación de que o Celta B, o Celta Fortuna, pois foi superior a nós na primeira parte, na que estuvemos prácticamente desaparecidos, quitando 2 xogadas aisladas. Despois, os 20 primeiros minutos da segunda parte, un partido completamente tolo, co 4-1 e cos 2 cambios que fixo Javi Rey metendo a 2 defensas, Javi Moreno e Lucas Sena, e poñendo a Vitra de centrocampista. A verdad que non tiñamos todas connosco, e ainda así fomos capaces de loitar de volta o partido, que parece ser que é o ADN deste equipo, e unha mágoa non poder aproveitar esa inercia a partir do minuto 65 e de poder empatar ou incluso ganar, porque ao final, se chegamos a marcar o 4-4 rápido, pois logo podería pasar calquera cousa, pero bueno, unha mágoa, sumar outra derrota, outro fin de semana máis, a segunda consecutiva, e a intentar darlle a volta a situación, non queda outra. Sí, eu creo que... Digo que estades moi caladiños, moi tranquiliños. Estaba esperando por si querían comentar algo. Eu vou dicir que vin o equipo salir cunha disposición un tanto, pois, a especular un pouco, non sei se tanto, digamos, na estrategia, senón polo menos na intensidade coa que saliu o equipo. E claro, se sales a especular cun equipo como o Celta B, plagado de xogadores jóvenes moi rápidos que teñen moitísima calidade, pois pasa o que nos pasou, e sobre todo xa na segunda parte. Sales na segunda parte como salimos, e pasa o que pasou, que en menos de 10 minutos meteron os 3 goles, creo que é o dato, cunha fragilidade pois que non acostumbraba o Arenteiro nese aspecto. E nada, evidentemente teñemos bastantes baixas, eso era sabido xa na previa, pero eu creo que o que nos matou
foi a intensidade ca que xogamos comparado ca intensidade ca que xogou o Celta. Eles en 3 pases estaban na nosa portería e parecía que nós necesitábamos un mundo para poder, digamos, casi pasar de campo. Despois, pois, a raíz do resultado, o Arenteiro espabilou e sí que, evidentemente, a actitud dos últimos 30-40 minutos de partido pois foi moi boa, foi espectacular por parte do equipo. Con eso, pois non deu para lograr empatar e creo que nesta categoría é moi difícil, se tes que marcar 3 goles para mínimo sacar un empate, vai estar moi difícil puntuar. Entón, eu creo que pasa por ser máis intenso, ser máis competitivo nese sentido, ceder o mínimo e nada. Este domingo temos outra oportunidade que será un partido clave para o equipo. Eu, se me permitides, do partido do outro día, non me vou repetir, non? Porque, ao final, todos ven esa vida as baixas co que sacudían a Balaídos e non sen máis, non? Que é evidente que a sombra de Curro vai ser moi alargada durante gran parte da tempada hasta que se tope un sustituto natural nesa posición de os que dicían antes volante tapón. Tirar un par de conclusións, non? Que preocupante a lentitude de algúns xogadores, tamén neste caso de Paul Bueso en defensa sufriu moitísimo ca velocidade que se presupón a canteiras do Celta, non? Paul Bueso na toda a calidade, indiscutible, non? As súas condicións, pero outro día parecía que non estaba na súa mellor forma. Ben é certo que é un xogador de avanzada idade que nos pode aportar moitísima experiencia, moitísimo xogo aéreo, colocación, pero outro día, pois, non foi o seu mellor, día na oficina. Como noticia positiva, pois, destacar na miña forma de velo, o partido de Mico. Creo que foi a verdad que realmente moi completo. Non se pode dicir, hombre, é difícil dicir isto nun día que perdes 4-3, que fas 3 goles fora da casa e non rascas ningún punto, pero creo que sí que aportou o que todos nos estábamos esperando, non? Esa pausa, esa salida de balón que cando o Arenteiro estaba apretado, sacaba un borrazo, baixaba co peito, descargaba e sempre topaba a decisión correcta, incluso ca cabeza, non? Cando non era a posibilidade de baixala, acertadamente con un toque de cabeza habilitaba o seu compañeiro que esperaba o balón. E non podo destacar moito máis. Ben, o esforzo defensivo de Chacón, que me parece encomiable, así como a indolencia de Juan Delgado, que creo que é moi común, é moi famosa aquela frase que hai en Espiñedo, non? Que Espiñedo perdona o error, non recordo moi ben agora literalmente como é, pero a indolencia co que defendía certos valores en salida do Parece un Celta. acertado Sí, di, Pablo. que se perdese o mote de Pichichi Delgado. Sí, porque, a tempada é larga, non? Todos teñen que aportar, pero o camiño a seguir por parte de... A frase que dicías tú é Espiñedo perdona que falles, pero jamás perdona que non te esfuerces. Creo que incluso algunha grada, sobre todo en algunha acción na grada onde estaba o Arenteiro, os aficionados do Arenteiro, yo reprochou. Digoche que na primeira parte, xa non digo un resultado abultado en contra, senón xa na primeira parte. Entón, pois, pouco positivo que sacar deste partido. Pola miña parte, eu creo que xa directamente non hai moito que aproveitar. Creo que o Javi ten traballo toda esta semana, hai uns partidos importantísimos agora que veñen, e olvidarse canto antes deste mal trago en Balaídos. Bueno, eu falando do que comentabas do tema Paul Bueso, estou totalmente de acordo contigo. A verdade é que nun campo tan grande como Balaídos, xente moi rápida arriba, vénonselle un pouquiño as costuras neste caso. Sí que é certo que creo que sufriu moito. Falando un pouquiño sobre Mico, o que comentas, de feito, o primeiro balón que baixa con criterio ou que dá gañado é a acción do no penal. Non sei se vos lembrades, un balón que baixa Mico, descarga moi ben para Pibe, e este o encontra cun pase boa en profundidade, e non sei que opinades desa xogada, se queredes debatir sobre ela,
E despois, pois, eu penso que o que máis lastou o Arenteiro foron os erros defensivos, a pouca intensidade defensiva que me sorprendeu moito neste equipo. Vendo o partido pola televisión, daste de conta do tempo que tiña, bueno, xa te dabas de conta mesmo no campo, pero na tele moito máis, do tempo do que dispoñían os xogadores do Celta para pensar nas inmediacións da área, dentro da área, con disparos, pases, etcétera, que non se pode permitir, e máis neste tipo de xogadores que teñen tanta calidade. Sobre o que falaba antes do tema sobre todo na saída de balón do Celta, aínda que moitos ou algúns dos goles foron en contras, en errores de perder o balón en posicións que o Arenteiro quedaba descoberto. Penso que Giraldez lle gañou a partida nese aspecto a Javi Rey, porque na salida de tres centrales Miku marcaba o home líbero, por así decirlo, de alguna maneira, os xogadores nosos de banda iban sobre os centrales lateralizados, Juan Delgado poñíase con Damián, co mediocentro do Celta, pero cando Damián conseguía conectar co central, Juan Delgado non estaba moi encima del, rapidamente xogaba cos carrileiros do Celta, e penso que aí é onde entraban as superioridades tanto do carrileiro como do interior dese lado, que xogaban con tres centrocampistas no medio, e máis un dos dianteiros que xogaban arriba, que eran dous, e facíannos moito dano nese aspecto. A partir da xogada de Miku, penso que Javi dá un par de instruccións e trata de correxir eso, e ao final fai que o Arenteiro non sufrira tanto na primeira parte, pero na segunda, eses erros na hora de sair co balón, neses pases que propiciaron entre eles os tres goles tan rápidos do Celta Fortuna, matáronte, e penso que a intensidade defensiva non se pode negociar neste aspecto, e penso que foi un dos hándicaps deste Arenteiro domingo que eu espero non volver a vela. Tal vez botamos de menos son dúas cousas. Primeira, por parte do Arenteiro non se cortou moito o xogo ao Celta. As estadísticas non o sei, non teño o dato, pero as estadísticas de faltas eu non sei se faría máis de 2 ou 3 na primeira parte. E creo que é un equipo bastante... Home, o Arenteiro sí que sufre a balón parado, pero contra un equipo como o Celta B, que realmente non tiña realmente un xogo poderoso aéreo como podía ter o Irún ou o Nastic, creo que te pode meter o lujo de cortar máis no medio campo, ou tal vez incluso en faltas laterales, a progresión destes xogadores. Botei de menos facer un poquinho máis de faltas. E segundo, sobre a idade e o físico de Pol Bueso, con isto xa remato. Sí que Miku outro día que se viu nunhas condicións físicas bastante boas, e sobre todo na edad que ten. A calidade de moitos destes xogadores desta plantilla que están en avanzada idade é indiscutible. Que pasa? Que, entre comillas, un pouco diésel. Pol Bueso non tuvo a continuidade que, por exemplo, leva tido Miku. Non xogou todos eses minutos. Por ese lado, podese disculpar un pouco a falta, neste caso, de velocidade ou de acerto en certas decisións, pero sen máis, eu creo que ainda é un xogador moi aproveitable para este equipo. Pero eso seguramente sexa a pescadilla que se morde a súa propia cola, porque seguramente nos adestramentos o míster ve que no segundo partido contra o Logroñés a min polo menos sorprendeume que Ger xogara de titular en liña de 4 con Vitra no centro da defensa antes que Bueso. Entón seguramente o míster nos adestramentos xa ve que Bueso que polo que sea está sufrindo un pouco máis e de feito este fin de semana xogou de titular en liña 4 pola baixa de Ger, pola expulsión a xornada pasada. Entón seguramente ese é un argumento, digamos, un círculo vicioso nese aspecto. No tocante ao tema das liñas de presión e de que como o Celta chegaba moi fácil á área, pois é que as liñas do Arenteiro foron completamente inexistentes, empezando tanto nas primeiras na vanguardia como despois ao cruzar o seu centro do campo e chegar ao noso territorio, e que en 2 pases estaban xa no balcón da área, pero en 2 pases, aparte, sin oposición, sin esforzo nin físico, nin mental, nin nada. Foi os primeiros 15 minutos da segunda parte, foi un chorreo total e absoluto, e eso sí que parece que é un problema de Clube Deportivo Arenteiro. Xa non é a primeira vez que ao salir ben sexa
ao comezo do partido, despois do descanso, o equipo rival marca un gol e domina o partido. Xa nos pasou en Tarragona, pasounos contra o Irún tamén e agora outra vez. Entón, pois, parece que é un patrón que non sei a verdad como se pode traballar eso ou se simplemente é mala suerte ou os rivales están acertados nese aspecto. Non é tan Sí. fácil. Non sei como vedes tamén a recolocación de Vita medio centro que se comentou xa no partido no programa anterior, a salida de Javi Oviedo como central. Non sei se credes que esa mellora que tivo Arenteiro a raíz destes dous cambios foi a raíz dos cambios ou a raíz do devenir do partido, digamos, da inercia do partido a que o Celta se iba a meter máis atrás e o Arenteiro tiña que ir a polo partido. Bueno, Pensades que foi unha casualidade ou que de verdad foi un motivo este cambio de Vitra de medio centro e Javi Oviedo atrás ca mellora no equipo? Javi Oviedo moi ben outro día, pero penso que foi máis ben unha consecuencia do devenir do partido. O Celta fixo un gasto enerxético moi alto na primeira hora, digamos, e despois, pois, quizá ou baixou a intensidade ou deixouse levar un pouco máis, pero aínda así, en calquera caso, a min tamén me sorprendeu para ben o desempeño de Vitra no centro do campo. Está facendo un comezo de temporada moi bo, aínda que en algún gol do Celta tamén sale na foto por falta de intensidade, por encimar coa mirada e non meter a perna, aínda que isto é unha cousa que ve un partido de fútbol incluso en primeira división e ve 3 ou 4 xogadas destas en cada partido, pero eu penso que foi máis ben unha consecuencia do trasfondo do partido, de como empezou e de como seguiu. Bueno, eu un pouco a medias, evidentemente o partido iba a levar a eso, pero sí que creo que o equipo estaba mellor con Vitra no medio e con Javi de central, porque os xogadores do Celta son moi rápidos e, bueno, en ese aspecto seguramente Javi podría mellorar. Bueno, pois non sei se queredes comentar algo máis do partido. Sí, eu fala Fiti que ti non fala China. Na, o de mellor se nota a falta de intensidade, sobre todo foi no primeiro gol vigués. É unha contra que fan. Non sei se vistes a repetición, pero bueno, eu no directo quedeime co detalle. Ata 4 ou 5 xogadores do Arenteiro quedaronse arriba. Non hubo ninguén que baixase a facer a cobertura. Sí, de feito, acórdome que estábamos comentando antes de que fose gol, cando arrancaron ca contra, estábamos, acordo de comentarlo ali entre varios, de eso, de que había varios xogadores que estaban baixando andando, visualizando a xogada. Eso é o que me chamou a atención, porque normalmente o Arenteiro, o bo que ten é a fortaleza defensiva, que todo en bloque. E xusto nesa xogada veuse que o equipo estaba partido en dous, que non había compañerismo, non había intensidade. O partido por poñer un nome, o partido de Jordán é floxísimo, o sea, nunca metía o pé, sempre recuaba, estaba dentro da área e seguía recuando, deixaba o dianteiro xogar dentro da área. O partido de Álvaro Ramos todavía peor, pero bueno, sí, sabemos que está sempre temporada, pero bueno, non sei. Álvaro Ramón, perdón, xa mezclo os xogadores. Non sei, que de 4 defensas, 3 estaban sen ritmo, o sea, xogaron fatal, 2 sen ritmo. Depois o que dis, Vitra cando pasou ao medio campo, sí, notouse moitísimo porque, claro, o noso amigo Manolo non é un xogador para defender, o sea, non está faltísimo de ritmo, a súa sexta velocidade é a segunda de outro compañeiro. Claro, cando metes a Vitra, empezamos a roubar balóns, empezamos a ter un poquinho máis de intensidade, roubar balón, poder facer contras. A raíz deso, tiñamos outra velocidade con Senna, un tipo rapidísimo, que meteulle unha intensidade máis ao partido. Claro, esas cousas foron lle dando ao partido pois chispa. Entón, a raíz deso, marcas un gol, marcas o terceiro gol, o equipo vense arriba. Eu creo que foi todo un cúmulo de cousas, non sei como vedes vos. Bueno, o que sí que é certo que notei non foi a entrada de... Con bastante delay. Sí, fala, Darío. Dai. A entrada de Iván Ramos sí que me pareceu bastante diferencial. Aí sí que xa non achacaría tanto
o devenir do partido, porque hubo varias arrancadas, varios, digamos, Hostia, iba a decir o mismo eu. Minutos varios moi bons. ataques de Iván Ramos que sí que fixeron cambiar o equipo de verdade, individualidades propias del, nun que fora cousa do partido, e creo que no partido deste sábado, deste domingo, perdón, e creo que tirou a porta dunha posible titularidade de cara á próxima semana. Sí, a todo o pasado todos vémolo moi fácil, pero é exactamente o que se comentou aquí a entrega pasada, que dixemos o 4-4-2 e arriba xogar con Mico e con Iván Ramos, que é un dianteiro máis móvil, que pode facer máis cosquillas e tal. A min a priori o 11 eran 11 circunstancias polas baixas, pero xogar con dous dianteiros do mesmo perfil arriba, pois chocoume un pouco e sin duda Ramos pois demostrou que é un xogador que pode sumar e que é un dianteiro algo distinto ao perfil que temos con Mico, con Juan Delgado e con Manín, que están prácticamente cortados polo mesmo patrón. Sí, a ver, o tema de Iván Ramos xa o comentei nalgún podcast, xogar con Mico eu creo que está perdendo moitas oportunidades ca confianza que se lle está dando. Sí, penso que sí, pero falando sobre o que decía antes Manuel, o tema de que se lle fixeron poucas faltas, evidentemente ti faz falta cando che superan unha liña e chegas á liña de medios, ou cando perdes un balón nunha contra, eso sempre, case sempre, ou na maioría das veces pasa no medio do campo, 3/4 do campo. Evidentemente, ves o que tiña o Arenteiro ata o minuto 50 e pico da segunda mitade, ou, bueno, de partido, e claro, tes a Álex Fernández, tes a Romai e tes a Juan Delgado, que, bueno, o rapaz intenta, pero non lle salen as cousas. Falo de medio de campo Juan Delgado por esa posición que tiña a hora de defender, me refiro. E claro, é complicado buscar aí un perro de presa que che faga faltas. Entonces eu penso que onde máis se está notando a falta de curro, ou Tiago, que en certo modo cho pode facer, e é como unha peza de acordeón que move as líneas de adiante a atrás, e ao final esas pezas, se non están ben engraxadas, pois ese acordeón non se move á vez e así aparecen as diferencias entre líneas de defensa ao medio ou de medio á dianteira, e penso que foi un pouco o que pasou, e evidentemente pois non son xogadores que vayan cortar moito xogo, e dai os problemas que tivo Club Deportivo Arenteiro, sobre todo nas transicións defensa-ataque do Celta Fortuna. No lateral esquerdo, que parecía que Berardochi perdía titularidade despois do partido contra Irún, deuselle de feito o posto no 11 a Álvaro Ramón en Balaídos, e a verdade que pois non tuvo o día máis acertado, máis alá da anécdota de que foi a única tarxeta amarela do noso equipo, o único que debeu facer un par ou tres de faltas, pois moi desacertado todo o día, tanto en ataque como en defensa. Non sei que pensades, se o atribuídes a unha posible falta de pretemporada co equipo, se e ainda temos que ser un pouco máis pacientes con el, porque realmente non temos unha mostra moi amplia, pero eu non sei se este fin de semana volverá o xogador de Newells, o 11 titular. Aguante, carajo! Hai que darlle minutos, hai que deixar que colla ritmo. O outro día notouse moitísimo que estaba a falta de minutos, moitísimo. Entón, a ver, as estadísticas están aí, dice que o xogador ten moitísimo nivel, pero non podemos ser tan críticos xa do minuto 1. Xogou mal, sí, pero hai que esperar que colla ritmo. Creo, evidentemente era o seu segundo partido, pero bueno, primeiro de titular, evidentemente a liga moi larga, estou seguro que dará un nivel moitísimo máis alto
hasta ahora necesita ritmo e estes procesos non son da noite á mañá, necesitan minutos, necesitan partidos. Así que nada, eu creo que un pouco xa está abarcado o que foi o partido. Non sei se queirades comentar algo máis. Que a min Homenaxe a Nico. gustoume moito Lucas Sena, a min, que debutaba, penso que fixo penso que sumou. Da afección queredes falar agora ou pasámoslo á última sección favorita? Eu penso que é mellor pasalo para o final. Vale, pois veña. Nada, antes de pasar ao seguinte, queremos mandar un... o bar da cantina e nada, que moitas gracias por escoitarnos desde ali e que a ver se organiza un amistoso co Córdoba na seguinte temporada. Non lle digas dúas veces, que este capaz. Pois todo é falar. Así que nada, pasamos á seguinte sección, falaremos do que será o Arenteiro Tarazona deste domingo. Pois que nos encontraremos este domingo? A ver se alguén mo sabe dicir. Este domingo ás 7 da tarde en Espiñedo volvemos ao Templo nun partido moi clave para o Arenteiro porque enfrentámonos ao que será o máis probable que un rival directo polo objetivo da salvación, como non é outro, con outro recén ascendido como é a SD Tarazona. Estamos esperando por ti, Fiti, que traes os deberes feitos, non? Aquí Como quered. hai alguén que estudiou aquí, así que Bueno, pois veña, voulle dar. que nos represente. A ver, así, o que estuve mirando do Tarazona, bueno, esta semana van a estar foi contra o filial culé, no cal tiveron unha derrota. Destacar que nese partido van ter unhas baixas importantes, como é a lesión do dianteiro Dani Pichín. Hai que destacar outro xogador moi importante na parte de arriba, como é Cano, xa non é o primeiro partido na que ten bastantes ocasións de gol. É un xogador a que temos que ter en conta porque ten unha facilidade para crear ocasións. Pois destacar que van vir a Espiñedo, pois igual que fomos nos a Vigo, non? Van vir en cuadro porque xa tiveron moitas lesións e tamén sufriron unha expulsión o fin de semana pasado o xogador Fallé. De xogadores a destacar, así polo que estiven vindo, pois foi un defensa chamado Cortázar, de 24 anos, que ven procedente da U de Logroñés, un central veterano como é Trilles, de 31 anos, que procede do Nástic, un xogador contundente e con bo posicionamento no campo e que ten un bo xogo aéreo. Este xogador precisamente chegou a debutar na segunda división co Castellón, co cal estivo nas categorías inferiores. Outro xogador tamén así moi importante co que imos enfrentarnos é Guiú, nombre espectacular. É un extremo dereito de 28 anos que ven tamén do Badalona. E como comentaba antes, teñen a baixa importante de Dani Pichín, que é un xogador con moita experiencia na categoría, xa que leva a frioleira de 51 goles na segunda B. Non na primeira ref, que ainda non metou ningún. Destacar despois tamén a San Emeterio, é un defensa que procede do Numancia, e que é o irmão do xogador do Cádiz. Hostia, pensei que ibas dicir o do Valencia Basket. No. O de baloncesto. Igual son familia, pero o irmán do que está no Cádiz. Despois, bueno, destacar así do Tarazona, que ten un xogo aéreo bastante bo, e que sobre todo... Sí. Por certo, Fiti, un apunte. O Pichín este está lesionado.
O Pichín este foi o que expulsaron outro día contra o Barça B, non? Non, o que expulsaron Non. é a Fallé. Fallé. Vale, Pichín, o Pichín é o que se lesionou no minuto Hostia, 33. ese que é primo do Juan Delgado. Fiti, o Pichín expulsaron contra o Barça B. Sí, eu penso que sí, Non. creo que o cambiaron e no banquillo expulsaron. Bueno, no banquillo non sei. O millor estaba equivocada a aplicación onde mirei eu outro día, pero Non penso sei, eu que recordar... vin que estaba expulsado o Fallé e que, Pero- bueno, no 33 habían cambiado por lesión. Vale, Igual vale, no vale. banquillo, sí. E nada, destacar que é un equipo que xoga moito pola banda, é moito centro lateral. Joder. Sí, a sufrir. Eu o único que teño que dicir é que me parece que vai ser un dos poucos partidos en que xoguemos contra un equipo dun pobo máis pequeno que o Carballiño, porque penso que Tarazona ten 9.000 ou 10.000 habitantes, un puebliño en Aragón a 90 km de Zaragoza. E non sei 10.000, se haberá máis povos máis pequenos co Carballiño, aparte do Tarazona no noso grupo. E hasta aquí o meu análisis do partido. Bos datos. Creo que ante este partido pues toca esquecerse do acontecido hasta ahora, esquecerse das lesións, esquecerse das sancións, do campo, da grada, do muro, e creo que contra un equipo xa que entendemos que é da nosa liga, con un gol a favor en 5 partidos, 2 puntos de 2 empates e 5 goles en contra, creo que xa non valen excusas. Creo que todo que non sea sumar de 3 contra o Tarazona en Espiñedo, creo que sería un fracaso enorme. Pozo. Sería Pozo. Prácticamente. Non estaría nada perdido, non? Pues xornada 6, estamos de acordo. Pero o colista da categoría, creo que o colista, non? Con 2 puntos, Sí. debería ser o colista. Os resultados que ven obtendo son bastante curtos, pode presupoñer que defenden un bloque bastante baixo, facendo un favor, por non dicir que planta un autobús, e máis, eles visitaron Vigo obtendo un 0 solo, cando todos somos testigos do potencial ofensivo que pode chegar a ter o filial vigués. Entón, pois creo que coincidiremos todos en que non se pode perdonar. Non pode voar ni un solo punto de Espiñedo este domingo. Sí, eu creo que o Arenteiro ten que salir a gañar o partido, non vale especular, e ten que ir a polos 3 puntos xa desde o minuto 0, cando salgan os xogadores a quentar prácticamente. Non se pode salir a especular, porque nesta categoría se sales a especular o dubitativo, plantanche dos goles en menos dun pitillo. Así que nada, eu creo que os 3 puntos do domingo son claves, evidentemente non van decidir nada, estamos na jornada 6, evidentemente non ten nada que ver, pero ante xa o primeiro rival directo, bueno, algún que tamén pudo ser, pero a priori, desde que ves a inicio de liga que vai ser rival directo, tens que sacar os 3 puntos, sobre todo na túa casa. Perdona, Carlos, un apunte en canto a intensidade defensiva do Tarazona. Para que vos fagades unha idea, o Tarazona sacaronlle 9 amarillas en Vigo. 9? Caramba. O sea que eu creo que estes Bambis ten pinta de ser un equipo descoñecido. A ver, é un equipo que cambiou moito, creo, do ano pasado a este. Sigue Javi Moreno, de adestrador. No, Javi Moreno marchou. Non sei, se non me falla a memoria, o mellor estou dicindo aquí unha borrada, pero pode ser. Exacto, creo que se foi para Numancia. Sí, e penso que cambiaron moitos xogadores. Este equipo está bastante renovado. Non controlo ahora mismo quen queda do ano pasado, a verdade que non. Eu hoxe non fixo moitos deberes, pero eu vin os 2 partidos contra o Compostela o ano pasado, esa eliminatoria que se levou o equipo aragonés, e a verdade que semella ser un equipo que xoga bastante directo. O que dice Caíña, non? Equipo moi aguerrido, 9 amarelas, embalaídos. Eu supoño que virá aquí a facer o seu partido e se pode salir cun punto de Espiñedo salirán contentos, que seguramente pois non
non descartarán levarse os 3 puntos, pero para nós é innegociable. Desde o minuto 1 teñen que sentir a presión do campo, os xogadores teñen que entrar como se fora unha final, como se non quedaran máis partidos que este, aínda que sí que é certo que estamos ao principio da Liga e nada é definitivo, pero bueno, non pode seguir deixando escapar puntos de Espiñedo e menos contra equipos como este, sen desmerecer nin moito menos o Tarazona, que ao final está na nosa Liga, pero se te queres manter en primeira ref non pode ser outra cousa que salir o domingo ás 9 da noite con 3 puntos do Municipal. Coméntanos polo chat se estará Marquitos listo para este domingo. Hai que preguntar ao oficio. Pois non sei, habrá que preguntar. En principio, outro día nin sequera queceu, tiña problemas musculares, creo que non había lesión, pero tuvo algún sustiño e supoño que o preferían reservar para o partido do domingo. Bueno, máis que reservar, tomar precaución, non? Porque ao final, se xogas, se te rompes, non te perdes un e perdes o mellor 4 ou 5 partidos. Sabedes o que non estará listo para o domingo? Quen? A famosa grada. Pero eso falaremos un pouquiño máis tarde na nosa sección favorita. Pero o que sí está listo para o domingo é Iván Ramos, que non sei, bueno, agora en breves daremos a nosa porra e o noso 11, pero non sei se o vedes xa como titular ou pensades que non salirá da partida. Merecer está merecendo. Bueno, perdón que vos corte, chegame a min desde línea interna que dicen que de inicio non, pero que se imella que poderá xogar algúns minutos. Marquitos, dis. Sí, Marquitos. falando de Marquitos. Bueno, boa noticia para o equipo, desde logo. Bueno, pois podemos pasar xa co 11 ou que? Mala noticia neste caso para Iván Ramos. Sí. Xa que estamos Mala ou non, porque se pode xogar minutos. Pode xogar con... Se creemos que de inicio non entrará, pois seguramente pode ser Iván Ramos o titular aí, non? Bueno, imos con 11, entonces, ou queredes desinformar un pouco máis sobre o partido? Desinformar. Hoxe quero que empece A modo de pregunta, de curiosidade, o Tarazona non é o que xogou co Atlético do Madrid na Copa do Rei? Non, ese foi o Almanzán, creo. Almazán. O Almazán, sí, me parece que se chamaba así, que de equipo de terceira red de Castela e León. O Tarazona, se non me falla a min a memoria, eliminou... Pero bueno, igual me equivoco, igual tamén xogou co Tarazona, non o sei. Para mí non me dou conta. Soábame que habían xogado contra eles. A Darío non lle falla a memoria, efectivamente foron os que eliminaron a Sociedade Deportiva Compostela neste playoff. Eso penso que non lle esqueza ningún deste podcast. É importante destacar que eliminou a Sociedade Deportiva Compostela. Entón, que quede claro. Menudo partido aquel, levaba 3-0 dominadísimo e o Tarazona en 2 suspiros, pois 3-2 se foron cun resultado estupendo para xogar a volta. E case empate, case ganan a 3, e a partir pintaba o partido con agora 5-0. Sí. Algúns de nosos lembrades que estamos vendo. Sí. Tamén queremos dar un saludo a un sublime colexiado, Martínez Riesgo, que pasou por Espiñedo no último partido, que nos está mandando uns saludos polo chat. Martínez Riesgo ou García Riesgo? García, creo. Penso que era García. Bueno, este é un programa de desinformación, entonces vale todo. Una máis, una menos. Será o curva. Bueno, un fallo lo tiene cualquiera, me cago en ella. É o que tivo fallos aquí. Co 11, que se pode desinformar co 11 tamén, gustaríame que empezara Marino a dicir 11, porque non sei se lle escoita ou non, e pode ser unha boa prova para el para saber se está entre nós ou non. Prova de fogo, como a do domingo. Aí está, non se lle escoita. Igual no directo, sí, como dicía outro día, pero nós non o escoitamos. Dá el ok. El rí. Se logo onde tedes aí o cable do wifi, terás que empatar aí co cable do wifi. O wifi non ten cable, pero que entre... No, me refiro, a ver, home, o modem, home, o router. Pero que entre, Darío, que entre a túa habitación a dar 11. De verdad, vente pa aquí. Claro. Hostia, entra a dar 11 na de Darío.
Colla a Sí, máquina... Veña, home, que senón... Sí, ya cuplen o sonido. No, home, non deberían, non. Ah, bueno, claro, se Home, para un solo, sí. Están, claro, home, se o- están os dous falando a vez, dille que se comporte, Está, senón que bótalo da rapidez. habitación. Postproducción. Hostia, ahora tampouco se escoitou. Bueno, que sepades todos os ointes que eso é un holograma, realmente non están xuntos na mesma habitación, Darío e Marino. De feito, Esto non está estaba editado. falando porque estaba preparando o holograma hasta ahora. Bueno, queremos saber o 11 co que vai... Bueno, sobre todo quere saber Javi Rey, o 11 que hai que sacar este fin de semana. Hostia, pois si depende de min, o primeiro que ten que escoitar é que suba ali ao palco a dicirlle ao presidente que poña a grada antes do 11. Pero colle unha cadeira, séntate, ó. Despois, dono de pé, como supoño que Javi Rey dará as charlas. É cura. O Marino é cura e o carallo. A ver, o 11, hostia, pois 11 tampouco pensei, pero bueno, podes ir dicindo así de improvisación. En portería, Home, en portería supoño que seguirá Diego, ainda non nos expulsaron por ahora. De defensa, xa Porque por saber, tú a semana pasada fucho que dixache Vitra de centrocampista. Entón, sí, a verdade é que, claro, non podía intervir, pero ti decías que non te defraudou, a min pareceu moi bastante mal o seu partido. O domingo. Sí. no sí, centro, tamén. Perdón, Hasta que Paco, pasou o vamos, medio así. centro e algo arreglou, pero O sea, malo, parece, o sea, un partido, bueno, flojo, sí. No, Non- pero eu dicía que me gustou máis de centrocampista que de defensa. A min de defensa pareceume en liña con todo o equipo. O sea, Sí, que a liña de 4 defensiva, dicía antes tamén pegaba o pau a Álvaro Ramón, pero é que podes pegar o pau a calquera dos 4. Hostia, ao o que final me tamén- estou queixando é curioso que sin habelo programado de 6 a mitad 3 levamos a mesma camiseta. Festas de San Claudio 2023. Espero que vos promoción. pagaran algo, polo menos. la promoción. Home, promoción. Temos que coller a comisión do 24. O que tiñan que pagar xa o pagaron. Vamos dar o ramo. Bueno, a ver, ahora Que mal- que seguimos que malo ca pasar, defensa. sí. O primeiro que xa ni me acordo. Germán pode xogar ou ainda? Sí, ¿no? Pode. Hostia. Creo que era un partido de sanción, non? Sería un partido. Doble amarilla. É que non o mirei. Aquí hubo un gran problema, me parece a min. Ese O escoito Marino, a comisión cámara esa que para pilla, mirar. cámara que destroza. Aquí o Marino mandou todo po carajo, non? Non sei se foi o Marino ou se foi outro, pero... Non sei. Caíña, Eso seguro. Caíña, dalle o reinicio aí da túa página. Refréscate, Caíña, refréscate. O que? Refrescate un pouco. Como lle gusta dicir ao Milito, Caíña, deixa que se conecte, porque senón non te van a escoitar nada. Vale, aí Beleza. está. Estou. Aí está, a No, ver. o que dalle vexo As aquí cousas é do directo. o que vexo aquí é que o Darío ten moitos controles, non me extrañaría que me este puteando, que lle este dando aí sempre a ocultarme algo. A ver, di aí a defensa, de 4 ou de 5? A defensa, catro. home, pois de 4, digo, hostia, se Nah. salimos cunha de 5 nesta situación, defensa, pois, se están todos, supoño que será centrales, supoño que volverá a ser Vitra Germán, vos? Sí. O sea, Vitra de central, non de centrocampista. Sí, home, ahora Sí. supoño que volverá... Volve Tiago. Volve Tiago, sí. Sí. Vale, laterales vos confiades en que volva a xogar, porque a mí non me gustou nada. De feito, olvideime de mirar. Teño a dúda de si nos venderon moito a moto con Álvaro Ramón. É curioso porque A escoítase ver, eles falando a Pouco a outra pouco. habitación. Leva pouco xogado. De momento non está destacando, pero bueno, veremos. Vale. Pois eu vou decir que vai volver Berardochi. Eu digo que vai xogar o argentino tamén, sí. Eu digo que volve Berardochi. Sí.
Pero da alineación, hostia. No, pero vou comentando posición a posición porque non a pensei, hostia, para ver se opinades o mesmo. Jordán, lateral. Polo outro lado, sí que supoño que xogará Jordán ao fin e ao cabo o brasileiro tampouco tuvo moitos minutos. Non aclaramos a dúbida, non? De como se pronunciaba o nome de Sánchez Jordán, Varela. parece Jordán. que Jordán, que é do gusto dele. Eu a verdade é que hai a mitad das veces digo Jordán e outra mitad Jordán. Bueno, pois Jordán logo. Bueno, Según a se ver, Eu pega, creo que vai volver a salir Álvaro Ramón, Moncho. o sea, comprades que a defensa sería en principio Berardoche ou Álvaro Ramón, hai algo de duda, centrales Vitre Germán e o outro lateral Jordán. Sí. Sí. No, Correcto. eu penso que lleva adelantado o brasileño, O sea, Ojalá. pola izquierda. Berardochi. Por la izquierda sigo pensando que vai entrar Álvaro Ramón. Vai Sí, eu creo que tamén, que lle vai dar continuidade. titular. Bueno, supoño que... Porque se ao final a un fichaje, a priori estrela non lle dá siquera 2-3 titularidades seguidas, pois No, ademais, supoño que pode é o mellor un partido coller forma no e que demostrar o que é. é un partido, supoño, no que hai que apostar pola idea ofensiva. Neso supoño que é bastante superior a priori Álvaro Ramón que a Berardoche. Sí. Sí, notas ademais. Vale, centro do campo, pois poderías apostar por doble pivote Roma e Thiago. Alex Thiago. Bueno, a verdade. Eu diría que Alex Thiago. Alex Thiago. Despois da Unha actuación pregunta, de Manol... vos escoitades ben a estes dous? No, Sí. Sí, escoitadelo ben. Eu sí. Non, eu non estou escoitando ben, pero bueno, dale, sigue. Ah, sí, perdón, estaba me olvidando de Alex Thiago. Que dixestes que titular a priori aínda non chega Marquitos, non? Eso parece. Non, polo que din non. Home, pois supoño que Pibe e Chacón do Urfixos. Que partidazo de Chacón outro día. Así que sí. Home, Chacón é inapelable en este 11. Chacón e Díaz más. Si fora por min, buscaría a forma de que os de arriba fosen Pibe, Chacón, Iván Ramos e Miku. Comprocho. Sí, esa é a alineación que tiña eu, o 11 que tiña eu, tal cual o que dis ti, pero eu metía a Sena. Bueno, digo, aí non é, o sea, aí tamén teño as miñas dúdas. Pero arriba comproche o que dis. Eu tamén. Eu creo que o único que cambiaría, co que me quedo, digamos, é que xogará Moncho, Álvaro Ramón pola esquerda e Jordán pola dereita, penso. Sí, a priori sí, pero bueno, eu probaba a Sena e a min gustoume moito outro día. Xa que non falei moito antes, sí que me gustaría añadir ao vosso análisis, que por iso tampouco meto no 11, que opino mesmo que vos no sentido de que lle vin nun nivel moi baixo a... Mira, perdona, eu non se escoito ben. Quen dixo que iba a acompañar a Mico arriba? Iván Ramos. Como Ramos. Che, eu non os escoito nada ben, non sei que Sergio Ramos. Marino, vaite dai, a ver. Vale, perfecto. É broma, Que non creo que sexa eso. O poder do bigote. Que iba a dicir igual o que pasa que Marino fala máis alto e igual satura, é o único. Bueno, a ver, entonces que vos que dicides, que vos quedades con esa alineación ou non? Eu é a que tiña preparada, solo cambiar, o que digo, solo metería a Sena no lateral dereito. Oístes, O resto... Ahora estades escoitando. Sí, eu escoito perfecto, sí. Vale. Sí, ahora parece que si millor, o alexarte... Vale, digo que teño que añadir que non entendo por que será que no meu ordenador está máis cerca o ventilador do micrófono, porque o ventilador do Darío sona igual que o meu, Sí, o meu sona bastante, verdad? Eso que querías decir, Pablo? Sí, porque ahora en silencio debería de lo estar escoitando tamén. Gracias por aportar esa sabiduría.
É un detalle importante a ter en conta a altura do meu sobre o Tarazona, de que é un pueblo de 1000 habitantes. É que están, por certo, que non o dixemos antes, están de centenario, Están de centenario. Están Como de Celta. centenario. Hostia, pois ten mérito nun pobo tan pequeno Sí. facer un equipo en 1913. E ahora pronto, Cuidado, bueno, isto non me No, acordo, imos xogar 1913 non, pronto. 1923. Claro. 23. Desinformando. Como estamos hoxe? Como estamos? Imos xogar Desinformando pronto a contra tope. o Sestao. Sí, é o seguinte partido na casa. Ahora temos 3 que é Tarazona, Teruel fora e Sestao. Vale, xa me parecía porque outro día xa había ojeadores en Balaídos. De Sestao. Sí, Ostras, e eso? non sei, pero Nos ojeadores vimos. Como destos dis? que pasa, destos así moi disimulados, que bebendo Cuba Libre, Poltergeist. levando unha agenda pequena Ben, no eu, bolsillo. mentres estes se incorporan, como nadie me preguntou a miña opinión, eu vou dicir que vai volver Jordán ao lateral dereito de inicio e seguirá Álvaro Ramón tamén no lateral esquerdo. Volverá Germán ao centro da zaga con Vitra, o doble pivote xogará os que son os que hai, que son Tiago e Alex Fernández. E despois que as dúbidas creo que son a ver quen é o que acompaña a Mico na punta de ataque. Se volve Juan Delgado, Manín ou Iván Ramos. Benditos eses programas que ten Fran Justo para confeccionar este 11. Os problemas pasan por telos na sala de máquinas, pero arriba disfruta de alternativas, non? Pero, bueno, non é moito Escoitei Fran Justo. recorrido, porque Marquitos non está para estar de inicio, son as espadas que lle quedan. Pero o Caíña escoita a alguén. Yo sí. Eu sigo No, escoito. Eu o Caíña escoito, digo Vale, si que ele está Vos Fran, non, nadie me non. escoita. Pero Bueno, creo que para dar un dato máis acertado neste programa, que aí Ai, que lío. situou a Fran Justo como o entrenador actual do Arenteiro. Me cago en Diola. Déixate estar. O que? Javi King a tope. Que dixo Darío? Porque eu non o escoitei nada ben. Joder. Estamos ¿Cómo nun bucle da estamos? hostia. No, é que... Oiche, Marino, faime un favor. Volve para a tua habitación un momento. Sí, Ahora digo en serio. traigo eu aquí un campo. Sí. Magnético. Os campos magnéticos. Non sei, É o pero... poder da camiseta. E o Caíña tamén lle debe de fallar, me parece. Pero bueno, ao final de falachen desde un 4-2-3-1 ou dun 4-4-2? 4-4-2. 4-4-2, non? Penso. Sí, o Sí, 4 Eu tiña pensado un 4-2-3-1. Eu estaba pensando nun 4-2-3-1. Ti sabes, Darío, ti... No 4-2-3-1, non? Sí. Sí. Ramos nunha banda, Pibe noutra, Chacón no medio, O E a sea, xogar. como Mico en punta, non? e Mico en punta. Mico innegociable ahora mismo. A min pareceme máis axeitada esa alineación Bueno, que dades claro. estou totalmente concordo con vos e se único solo podía daríalle os 90, bueno, os 90 minutos son igual non, pero daríalle o inicio o lateral Carioca a Sena. Ti opinas igual que a mí, Milito? Oiches, Fiti, tanto como indiscutible, Miku pareceme moi optimista. Hoxe por hoxe, sí, porque Bueno. a súa competencia é Juan Delgado e xa ves o nivel que está dando. Manín. En Balaídos fixo o mellor partido da temporada, de momento, gol e asistencia. Asistencia no Sí, terceiro pero- a Pibe. Se outro día fai un partido do estilo, eu empezaría a pedir a súa suplencia. Ao fin e ao cabo, o gol tamén che digo que é de rebote. Bueno, o gol toca ali nun defensa e tal, pero eu que sei. Se pides a suplencia que non ter nin puta idea do que é un 9 puro, tío. No, bueno, a Mico despois do partido do domingo Pode- Aparte, eu penso que Delgado e Manín non melloran a Mico. no, está claro que non. É dicir, Manín vai chegar Manín ten- moitísimo traballo, pero... sí, despois- Manín ten outras cousas e o mellor para nesta categoría para media hora ou así é sen faltarlle o respeto, ni moito menos, pero creo que No, se non tuveramos a Miku, pois non che digo que non, pero Eu- penso que Miku pois Manín pois pode ser un debe seguir complemento adiante. tamén moi bo para Ramos. Eu, Sabe, porque Manín loita o moito. que levamos de temporada pareceme, eu esperábame bastante máis de Miku, entón, pois tampouco.
Non me parece que este sendo unha figura a destacar para nada do Arenteiro. O traballo feo que está facendo non se está valorando, creo eu. Bueno, a min pareceme que baixa bastantes valós, pero que os baixa pa nada, porque o seguinte toque co que tes que acompañar o baixar o balón, bueno, outro día bastante máis acertado, pero hasta ahora moi impreciso. Con eso sí que estou de acordo. Dá a sensación de que ten imán para baixar os valores, sobre todo os pelotazos de Diego, que é como se lle chega o 90% dos esféricos, pero despois sí que non ten criterio. A hora de xogar de espaldas ou de bascular cara ás bandas non está sendo acertado. Manín, pois, o pouco que xogou os poucos minutos ben, como revulsivo pode aportar, pero tampouco sei se é o mesmo Manín do primeiro ao tercio da pasada tempada, que sí que xogaba máis de titular e marcaba bastantes goles. Non sei se está para eso ou se realmente é un xogador que pode destacar en primeira federación. Entón, pois, a mí ter a Mico de titular pareceme o máis lógico a estas alturas da película. Sí, ahora mismo, dende logo. Eu lanzo unha pregunta, vai, que, bueno, non ao mellor non é concreta deste tema, pero é relativo ao xogo do Arenteiro. Non credes que quizáis, sobre todo fora da casa, aínda que, bueno, creo que é algo xenérico, se está abusando moito aínda que ten un golpeo de balón exquisito, dos balóns en longo de Diego, sobre todo cando xuntas nesa línea de tres, o millor, aínda que este Mico, a Pibe, Marquitos, os Chacón, Ramos, non credes que é un pouquiño millor un pouco abusar de tanto balón? De facelo demasiado, quizáis? Sí, eu creo que está ben porque é un recurso que o Arenteiro lle vai dar moito, pero que non podes basar un partido prácticamente digamos, a creación ofensiva en salida de balón con pelotazo a Mico e que descarga unha banda. E sobre todo porque non sempre está salindo. E estamos o que acabamos de comentar. Mico baixa prácticamente todos os balóns, pero non é capaz, ou hasta ahora non lle está salindo. Sí que outro día, sí que, por exemplo, en Balaídos viuse varias veces que lle pasou, que conseguiu abrir, sobre todo nos últimos minutos que había máis espacios, pero polo normal non lle está salindo ese, o que comentamos, ese segundo control que abra o balón ás bandas e que crea huecos, non? Entonces, o que non pode ser é que te bases un partido en esa estrategia. Evidentemente, é un recurso que hai que usar porque nos vai dar moito, pero non podemos basar toda a nosa acción ofensiva en eso. Bueno, os rivales tamén apretan e ter ese recurso, telo ben traballado, ser un pouco máis directo e non xobar tanto balón no medio co riesgo que aquilo conleva, pois tampouco vexo desencamiñado. Agora, ben como dicides vos, abusar del, pois, telo como única vía para chegar á portería rival, non está claro que non é. En canto que falabades antes de Mico, quería retomar o tema porque que creo que desde o meu punto de vista había que ver se ten continuidade o partido do outro día en Balaídos, porque creo que realmente fixo cosas moi ben e se entendeu moi ben. Se no caso de que se repita na próxima xornada contra o Tarazona, veremos se é o flor dun día ou responde a un proceso de adaptación que creo que toca recordar que ainda está recén chegado, non? Estamos na xornada 5, 6. Os xogadores xa non só no aspecto físico, senón tamén no aspecto de entendemento cos compañeiros, creo que tamén é un proceso que ten que ir asimilando. Bueno, entonces, pois veremos. Creo que outro día entendeuse moi ben cos compañeiros. Eu quero dicir que sempre que tocou o balón ca cabeza ou baixou foi con moito criterio. A mí sorprendeu moi positivamente o partido de Mico. En canto a forma de xogo, pois tamén depende moito, é complicado, pero o ser, entre comillas, unha das cenicientas ou un candidato de abaixo, tamén depende moito do que propoña o rival. Canto máis versátil seas, e máis ideas de xogo, e máis aspectos distintos do mismo controles, máis posibilidades terás de facer de daño. Entón, pois, creo que todo isto responde a esta lógica. O fútbol ao final é como a todo, hai que encontrar o balance, non hai que abusar nin desto nin do outro, senón tratar de topar un balance e de cantos máis rexistros
canto máis amplo sexa o teu abanico, máis posibilidades vas ter de facerlle daño, de pillar desprevenido ao rival. Entón, penso que neso Arenteiro, pois, é algo que é traballo en progreso e non son mico, hai 12 xogadores novos que se teñen que incorporar, digamos, a dinámica e entrar en química co resto dos xogadores. Moi de acordo. Sí. Ben, Bueno, non sei se queredes añadir algo máis para o partido do domingo. Bueno, a porra. A porriña. Veña, comezo eu, que eu teño... Así xa non me pechan resultados. Eu digo 1-0 con gol de Iván Ramos. Arriesgando. Que diga o Marino, que aí ven. Pero Marino, oiches, é cousa do Marino. É cousa do Marino totalmente porque se foi, escoiteite perfectamente, Darío. Ten unhas malas vibras este home. Só dixo unha frase. Pero vou facer a cena, me cago. No, ahora dalle que te escoito ben, dalle que te escoito me ben. teño. Eu vou decir 3-0. Merda. Bien. Hai que dar os goleadores. No. Se queres, sí. 3 de Mico. Ei! Eu voulle mandar un 4-0. Chacón, Miku, Berardochi. O case. 4-0, algún deles marcará 2. xa dixo Chaco 2 veces. Vale. Escoito, aquí só sai unha vez. Eu digo 2-1 para o Arenteiro. Goles os dous del Rei Sol, Luis Chacón. Caíña, deixo a ti que o meu non creo que o digas. 2-0, dixo Carlos. 2-1. 2-1. Va, pois logo direi medio gol a 0, serviríame, pero como xa están pedidos o 1-0, pois direi 2-0. O goleador, pois, é moi indiferente. Mentre entra na portería. Eu penso que se vai rememorar un partido aí do ano pasado, de fai 2 anos, e penso que vamos gañar 5-1. O Arenteiro, penso que despois destes 2 partidos con derrotas, penso que ten gañas de sangue e penso que os rapaces van salir con ollos na sangue e eu digo un 5-1. Fora contra o Llanera, pode ser. Exactamente. Na casa. Os condicionantes danse, non? Porque ao final o Arenteiro estamos vendo que porta con facilidade. E o Tarazona, pois, ocorre exactamente o contrario. Pero claro, en fútbol non é como nas matemáticas, 2 e 2 non son 4. Entón, pois, habrá que... O único malo de ganar é que o partido é o domingo ás 7. O fútbol son 11 contra 11. É o que pasa o domingo. Es misa de tarde ou que? Non, me digo o único malo que si se gana domingo ás 7. Bueno, non pasa nada. Faz así como a... Eu casi prefería perder a esa hora. E era para que algún o dixera, hostia. Bueno, lembrades o que se comentou o día do Logroñés, que falamos que cando se ganou 3-0 con bastante solvencia e sen realmente pasar ningúns apuros, a xente dende agrado tomou casi como un trámite, en plan, bueno, aquí xa está o millo vendido. Aplaudimos un pouco, veña, cada un pasou a casa e a correr, que isto xa está. Eu creo que poucas tardes con meses imos volver ter, pero bueno, ojalá me equivoque e seamos capaces de pasar un domingo plácido contra o Tarazona e deixalo finiquitado. Creo que veo demasiado cedo ese 3-0. Dame a min. Sí, dame a min que... Home, ainda nos imos queixar de gañar 3-0, me cago en 10. Non digo por ti. Digo polo comentario de Darío de non gañamos, o sea, deu moi cedo o 3-0. No, no sentido de que non se lle deu o valor que de verdad ten ese 3-0. Eu coido que o Arenteiro o sábado vai salir a full, non teño dúbidas, penso que os xogadores despois destas 2 derrotas e de 2 partidos nos que o equipo puido puntuar perfectamente porque puido, penso que sentíndose arropados desde o minuto 0 en Espiñedo van salir como cans sen comer e eu creo que espero que coa calidade dos xogadores que temos que poidamos, ao mellor non conseguir esa goleada, pero unha victoria que sexa xusta, non? No chat de YouTube temos xente tamén optimista, que a porra, xente que se sumou.
Aí Sí, por aquí tamén... vou comentarlo agora. Eso, Comentan por aquí Óscar dende Córdoba un 2-0 con goles de Que Pibe e no, Nico. que no Óscar Neira, que podía No, ser. non é o mesmo. Neura. Tamén nos comenta Nei 13 dende Señorín City. Comenta un 3-1 Pibe e de doblete de Mico Fedor. Xente parece que ten gañas de facer sangre, ten gañas de Espiñedo e ojalá que así sea, que o domingo vexamos un bo partido e un 1-0 para que gane a porra. Ya agradecemos tamén o comentario de Fran García Riesgo que di, cando Marino comentou o do ventilador, gracias por el apunte del ventilador. Pois aí queda os comentarios do noso colexiado favorito. Pois para a favorita, a sección que nos ven agora, que esta semana ten moita chicha, parece a min. Así que nada, damos paso ao último tramo deste podcast semanal, sección de novas. Non poder, nin van poder, cun pobo en pé. Pois xa para rematar un pouco o podcast, como sempre, como a cada semana, sección de novas, ca actualidade máis fresca e quente do noso equipo que parece que semana tras semana sorpréndenos cada día máis. Non sei por onde queredes empezar esta sección xogosa. Pois mira, eu Hostia. quería comentar que onte paseime polo municipal de Espiñedo. Espera, Fiti. Queres comentar xa o que vai ser o domingo ou falamos do domingo, deste último domingo anterior? Como que irades? Para situarnos no espazo-tempo. Nada. Hostia. Imos cronolóxicamente, se queres. Podemos comentar un pouco o que foi o domingo, que dixemos antes que íbamos comentar o desplazamento da afición verde O bombazo do domingo. a cidade olívica. Canto lle votades que había de espectadores, de aficionados verdes en Balaídos? 450. máis. Eu creo que 52, así a ollo. Sí, 400 escasos, calculo eu. O que pasa que é un pouco enganoso porque a xente que comprou mercou a entrada en Balaídos mandaron a tribuna alta cos aficionados do Celta B. Bueno, se falabas ca policía e tal, non tiñas problemas. Si, mira, son do Carballiño, gustaríame se non che poñían trabas. Pero teño entendido que algunhas certas, bueno, bastante xente, ou, bueno, bastante, bastante, non? Estuveron ali compartindo espazo en tribuna alta co afición do Celta B. Eu case fun en deles. Non lle faltou nada. Hai xente Tú tienes que ir ca lechera, na lechera xa ca Policía Nacional. Xente que viaxou do Carballiño para animar o Celta tamén. O sea, hai casos de todo. Sí, bueno, cala, non me fales deso. Non me fales deso porque bueno, me quedo rápidamente. Milito, que número de xereiros verdes estimas que hubo en Balaídos o domingo? Home, estuvemos aí calculando, Raúl e eu, non sei, eu diría en torno aos 450, 500, non sei, máis ou menos. Eu sei, Eu creo que sobre 500 había, porque o que comentaba desa parte da zona do Arenteiro estaba, home, non digo chea, pero estaba a tope. E despois sí que hubo casos de xente que comprou ali a entrada ou ben tiñan carné do Celta, había xente que era socia do Celta e que era aficionado tamén do Arenteiro e que entrou co carné do Celta. Claro, despois, unha vez que entrou ao campo, non lle deixaron pasar a zona visitante, que sí que se podía. En un principio sí que vin a xente que non a deixaban cambiarse de zona, pero despois parece que sí que empezaron a deixar. Pero, bueno, hubo xente que non estaba na zona visitante, que estaba na tribuna superior e que en realidade viña a animar o Arenteiro. Eu tuve que facelo de toda a vida, pegar un chouto para baixo. Ali acompañado dun policía nacional, ali me dixo, veña, pégale un chouto. Veña, ali fun para baixo, porque, bueno, a verdade é que cando entrabas no campo, bueno, xa había unha valla, que separaba os dous accesos e claro, cando ibas para arriba xa non había forma de pasar para a tribuna para baixo.
Sí, de feito a min pasoume, pero dime conta na entrada de que non me iban deixar pasar e non, bueno, pedinlle aí permiso se podía xa ir directamente á zona do Arenteiro. Hai Bueno, portas que teñen 2 tornos, que a pesar de que entras por un torno, se en vez de ibas por unhas escaleras, ibas por outras, deixaba ir eso foi o que fixen eu, sí. En vez de claro, tirar bueno, hacia ves, arriba, dixen, non, vou para a zona do Arenteiro e xa está. Bueno, preguntaban, che tal, nada máis. comentar un detalle que sucedeu o domingo e que foi que non dende bueno, nos accesos ao estadio non deixaron pasar os bombos a afección máis radical verde. Nada, non deixaron pasar os bombos a afición do Arenteiro. Parece ser que unhos botabanlle a culpa a outros. Dende o Celta, hai que dicir que dende o Celta, desde o primeiro momento que se solicitou, que se falou ca directiva do Arenteiro para ver se se podían entrar cos bombos, dende o Celta, ou polo menos o chico da organización do Celta, que estuvo ali falando con, bueno, non sei moi ben como estuvo falando da afición do Arenteiro, nada, a disposición era de deixalos pasar, estuveron aí que sí, que non, hasta que a última decisión tomou na Policía Nacional e dixo que non. Entonces, a problemática foi que parece ser que dende o Celta decían que se puxera en contacto ca directiva do Arenteiro fai unha semana ou dúas para solicitar información da xente que se iba a desplazar e se iban a traer bombos e bandeiras, e parece ser que dende o Celta dicían de que o Arenteiro non lles contestara ou que lles dixera que non se levaba nada ou algo así, non? Non sei se estou no certo ou me estou equivocando. Que dixeran que non íbamos levar nada. Exactamente. A cousa quedou aí, si que é certo que despois o Celta si que iba a deixar, pero que deu o no foi a Policía Nacional. Bueno, pois parece que houve trifulca, un pouco de debate ou malestar entre a afición verde nas redes sociais, fixéronnos chegar entre onte e hoxe algún membro, bueno, un membro da directiva fixenos chegar... La cúpula, non? Sí, fixenos chegar, bueno, pois para aclarar un pouco o tema, porque estábase creando un pouco de malos entendidos. Entón, nada, non sei se queres ler aí, Milito, ou dicilo por encima. No, dalle tú, por aí, dalle tú, sin problema. Nada, simplemente que parece ser que a versión esa que daba o da organización do Celta non era exactamente a correcta, que sí que é certo que se puxeron en contacto co Arenteiro fai 1 ou 2 semanas, pero foi a Guardia Civil do Carballiño, porque a Policía de Vigo, a Policía Nacional de Vigo, puxose en contacto ca Guardia Civil do Carballiño para solicitar información da afición que se iba a desplazar, como se iba a desplazar, etc. Pero que en ningún momento se nombrou o tema de acceso de bombos e bandeiras ao campo. Simplemente era información do desplazamento da afición, pero non do acceso ao campo. Entonces, pois aí, para iso é a explicación que dan dende a directiva do Arenteiro, e, bueno, visto un pouco despois o que pasou en Balaídos, ten bastante lógica, porque foi despois o que non deu permiso foi a Policía Nacional e non foi o Celta, como se dicía. Eu penso que de alguna maneira non chegou o mensaxe que quería transmitir Enteiro o Celta o propio Arenteiro, cando ao final o Celta ao mellor pasou pola Policía Nacional para que se puxera en contacto co Guardia Civil, esta co Arenteiro, ao mellor nese momento pois hubo unha falta de comunicación importante e non... Sí, parece que... Non veu necesario dar eses datos cando a mellor non llos pediron directamente, non? Sí, a ver, non creo que pasara en moitos sitios de desplazamento do Arenteiro que che pidan 2 semanas antes se vas a meter un bombo ou non, porque sí que é certo que en algún desplazamiento solicitaron información da persona que introduce o bombo, que accede co bombo, pero no propio momento de acceder, non 2 semanas. In situ. A ver, categoría nova, non? Eu estuve ali co responsable do Celta e ca Policía Nacional e o que comentaban era que se habían posto en contacto co Arenteiro, non? Para solicitar información, sobre todo porque se íbamos a introducir bombos, o que tiñamos que facer era como registrarnos. Estivemos un compañeiro eu falando con eles, no mesmo día xa que era imposible, que a Policía Nacional que non iba a dar o brazo a torcer. Ahora,
Se o É día que un traballo de carallo, eso. xa, bueno, que lle pides a eses tipos, sabes? Teñen porra, créense dioses. Eu creo que máis que nada é protocolo, porque parece que o acceso a baleiros rígese polo protocolo da Liga profesional, entón desde aí debe vir o tema que debe ser a Policía Nacional quen leva todos o control dos accesos e debe ser por simple protocolo de registralo con unha ou 2 semanas de antelación. Eu creo que ven de aí a historia. Categoría Claro, nova é se houvese que sirva registrado, xa estaba. Bueno, tamén decir que sirva de aprendizaxe. Tamén decir que a afición local, a afición do Celta, tampouco tuvo acceso para introducir os bombos e bandeiras. No, pero bueno, non porque non quixeran, pero é máis que nada porque os teñen seca na outra punta do campo. Sí, pero pasaba o mismo, parece que lle requerían movelos e volver a registrar todo o acceso da personal que o introduce e todo eso. Tamén comentar que hubo, bueno, pues digamos uns difundidos ou digamos un chamamento a afición ás peñas do Celta para que a xente acudise ao campo este domingo para ver o Celta Berenteiro porque prevían unha gran movilización masiva dende o Carballiño. Así que non sei se sabíades, pero hubo un chamamento aos peñistas do Celta, dende as peñas, aos socios para que acudiran ao campo. Sí que hai que decir ahora que me van á cabeza que, claro, o Carlos xa lle entra a risa, cara. No partido contra o Celta non tiña moito sentido, pero hai que intentar recuperar nos próximos desplazamentos aquela bonita sección a que lle chamamos, como lle chamamos, Carlos? Xa non me acordo. Información de servicio. Eso, información de servicio. Sí, certo. O que pasa que en Vigo... Claro, por eso, digo, a Vigo no, pero despois, se imos a Teruel, haberá que buscar os bares monasterio de Teruel. Eso mesmo. Parece que hai que firmar máis documentos para meter o bombo nun campo de fútbol que para facer unha supletoria. Entón, bueno, pois... De feito, xa abres un melón, vou dar a miña última aportación que me teño que ir, só lle digo a gran audiencia, sobre todo ao Milito, que se non vais a picar, que terei todo o mellor preparado para a próxima entrega, e con respecto da supletoria, a miña opinión é clara, sinxela, eu apoio o Graxo, todos pa tribuna. E aí quedou. Bueno, comentan aí que acabo de ver o chat, comenta o noso compañeiro Óscar, que di que no Arcángel tampouco lle deixan meter o bombo á afección visitante, que di, polo visto, que non se entende. Bueno, dicir co Arcángel é o campo do Córdoba, non? Protocolos de fútbol profesional. Bueno, pois xa introduciu tanto Carlos dende Escocia como Pablo Marino dende Vigo o tema a tratar non sei que iba a dicir. Bueno, pois eso, o tema a tratar unha semana máis, cada 15 días, a famosa grada supletoria. Antes de rematar en Baleidos, quería aportar unha última cousa, que todos lembrades o paso por o Arenteiro de Raúl Blanco. Dicir que outro día meteu un gol contra o Arenteiro, evidentemente. Foi ovacionado tanto ao pedir perdón á grada e celebrar o gol cos seus compañeros como cando foi sustituído. Que non a todo o mundo o Arenteiro se lle pite, que hai moitas formas de marchar do equipo. Exactamente. E que quere entender... Que entenda, sobre todo deses que barbullan dende a capital, non? Porcos! No, home, descatarro que illa. Eu non vou emplear ese termo, pero xa se veu que niega la maior. Salud. Xa se veu que dunha semana a outra un xogador larenteiro non saliu ben parado de Espiñedo, outro xogador esta semana no seu propio feudo pois saliu aplaudido. Xente de pé para aplaudilo. Servidor aplaudiu no seu gol cando se dirixiu a nós e pediu perdón en repetidas ocasións e como se pode ver, pois non é cuestión de que se lle teña manía a nadie.
Las formas, las formas. Bueno, pois nada, Exactamente. ahora sí damos paso a nosa grada favorita. Nada, non sei se algún de vos nos pode actualizar o estado a martes 26 de setembro, como está Eu esa penso que grada Pois fabulosa, a grada supletoria do estado de Espiñedo. o eu Casemiro, estive non? onte por ali. Oh, Bueno, grada fantasma, hai que decir que algo se avanzou, algo en se que, avanzou. en que aspecto? Bueno, en teoría, o que, se o digo mal, correxídeme, en teoría o que primeiro se ten que poñer é a cuberta, non? Eu creo que vai a grada e despois a coberta. Ata que chova non se porá. Pois eu hei de buscar na asamblea, heino de buscar, temos a asamblea grabada, Non sei se... Sí, a penso mí que tamén me sona... A mí penso que tamén me primeiro sona iso, Eu só recordo que sí que se falou de que eran estruturas independientes. Ahora, Sí, o orden de colocación, a mí non me sona. heino de E máis buscar. parece sóname... absurdo. A mí Primeiro sóname de podas a que se grada e colocaba despois antes Claro, a... non ten sentido, pero bueno, se eu non son ducho No. Es- Home, a lógica é primeiro grada e despois o É teito. que non hai que ser experto nin deixar de ser experto. Que carallo van poñer ali un tellado para non mollarte de pé ali abaixo, porque se non xe mollas... Ahora mismo a xente pode estar vendo o estado das obras da grada supletoria a día de onte, luns 25 de setembro. Este é o estado que tiña a grada supletoria, un acreditado desplazado que enviamos ali, sacou esta imaxe e nada, este é o seu estado. Non sei, vos vistes a foto. Sí, Ujú. está ben a foto, a verdade, sí. Non sei se pensades que con este estado daqui ao Eu digo que en o 6 domingo semanas... poderá estar a grada, pero... No, en 6 semanas está listo. Pa decembro, acórdate, non sei que podcast foi que dixen que ata decembro nada. de 6 a 60 semanas. Oiche, No, pois pero como ten pinta, como non este lista hasta decembro, me parece que algún vai sufrir máis da conta. O que pasa é que Bueno, si como as camisetas, igual. tal e como No, está igual. configurado non vai poder haber carpa de pulpo, como houbo contra o Irún. Hostia, sería mortal que en cada carpa houbera un pulpeiro, eso sería tremendo. Pois a ver Sí. como organizan este fin de semana para meter a xente aí. O merchandising dos escadelos. Por exemplo, oye, non está mal poder uns cuartos, Pois non sei, eu a verdade que canto máis vexo, máis pesimista son, sinceramente. E Pois a ver, tú penso que eras dos que dixeche antes do partido ca Sociedade Deportiva Logroñés, cando xa tiña pinta a propia semana de que non iba a haber nada, creo que fucho que dixeche de 5 a 10% de probabilidades de que houvese nada. 10% de un marino. A golpe de o lunes. Marino, fora o Marino. A golpe de lunes desa semana. Pero como era que dixera o Presi na entrevista? Que non tiña dúbidas de que íbamos ter a grada preparada, non? Algo así. Tamén dixo que iba a haber a asamblea de socios a finais de setembro e non ten pinta de que vai haber a asamblea de socios a finais de No, setembro. eu penso que dixo que a iba a convocar, sóname. Pero en relativo o de Fiti, e non é por excusar, ni moito menos, que desde aquí non queremos excusar que a día de hoxe non haxa grada, penso que non falou do comezo de temporada. Dixo da grada, pero non falou do comezo de temporada. Cosas poden ser de político, non trampas a hora de Home, a ver, dese tema. xa no momento onde vendes un abono
repetimos o mínimo cada 15 días, pero xa no momento que vendes un abono, Sí, non é por ser pesados. un sobrecoste por unha grada supletoria e despois non após, pois... Encallamos neste tema. Este tema yo das camisetas... Pero bueno, eu Pero esta ten semana que- centraríame no movimento que se empezou a crear e que nos chegou aos nosos oídos, dun movimento que poderase ver reflexado quizáis este domingo. Non sei que opinades, un movimento en contra da actualidade da grada supletoria. Eu hasta onde eu Sairá sei, adiante, non algo sairá se coce, adiante. non sei. Descoñezo totalmente. Bueno, nada, simplemente que nos chegaron ás nosas voces pois un movimento, como se lle queira chamar, dunha posible protesta pola indignación que teñen os socios, ou polo menos boa parte dos socios, ca xestión da grada supletoria, ca falta de argumentos e de explicacións ao socio, que ao fin e ao cabo foi o que pagou por tenda, non? Poderíamos chamalo un movimento de fusión. Patapam. Moi mal metida, moi mal metida. Moi mal tirado, moi mal tirado. Que neste caso creo que é o Plataforma. contrario de fusión. Plataforma Pero de afectados. Bueno, de fusión me Exactamente, refiro a unha todos. plataforma de afectados. Eso é, a todos as persoas ou socios que colleron o seu abono para ir para a grada supletoria. Correcto. No, pero sí, que vanse ver afectados todos os socios, porque como se leve a cabo o movimento, os socios da grada da tribuna vanse ver afectados tamén. Exactamente, eu creo que un movimento que non só lle vai afectar os abonados na grada supletoria, senón os abonados na tribuna que van notar a mala xestión da grada supletoria, digamos. Pois hai que ter cuidado que na tribuna van de tranquilos, pero son xente, son Cuidado lobos tamén, Cuidado cos paraguas, eu non digo máis. A tribuna de Espiñedo é a selva. Sí, totalmente. Bueno, Xa Pero non sei, sabemos eu nombre. sabemos? Perdón, Milito. Nombre da No, grada no. supletoria. no, de momento non temos nombre. Creo que sí, Imaginarium. A porta xa teñen. Esa porta pequeniña dos Imaginarium. Sí. O tema é que estamos volvo ao tema das carpas do pulpo, estamos perdendo postos de empleo, o Orenteiro xerara o tema do sereno e do, digamos, acomodador de baño, que pode chamar, e agora vanse perder aí dous soldos a fin de mes. Cuidado que igual non é mala deses toldos poñer aí unhas mesiñas, unhas sillas, unha pulpeira e pasa por Como se fose un palco por zona VIP, por unha Sí, zona VIP, exacto. Pero Son unha os cousa. palcos de Espiñedo, son os palcos de Espiñedo. Como vai xerar traballo se o director da escola deportiva é delegado e fotógrafo e ten todos os traballos, é imposible que genere traballo. Madre que me parió. Non contribuímos ao movimento da economía, eso é certo. Claro, Oiches, o Darío, delegado fotógrafo. Darío, Madre mía, tes a foto por aí madre para mía, enseñar ya aos nosos ointes e que sepan do que estamos falando neste Que caso. foto. Unha A que do delegado fotógrafo. A do delegado ca máquina de fotos. Sí, ca cámara. Tería que buscala. Creo que Sí. no dedo. E bueno, mentras Darío anda na procura desa foto, eu vou vos comentar un que Empezaches ben, intentaches No, ser pero non podo. educado e cortés. non podo, Pero non podo. O tema, Non pode vamos ser. ao caso. O noso patrocinador, que acaba de mudar de nome, por certo, o anterior nomeado Chiscar Baquei,
Ao parecer tuvo un encargo do Sporting Carballiño, non sei, querían se fixeron unha comida ou algo, e levouselle unhas tartas ao equipo do Sporting para que disfrutaran delas nesa comida. Bueno, ao parecer é que é demencial. Ao parecer, este individuo pois non lles deixou acceder á parte que teñen, non sei se vos dades conta, ali na Uceira modificaron ali un dos galpóns, un vestuario tipo cociña onde suelen desayunar os xogadores do Club Deportivo Arenteiro. Ao parecer non lles deixou as chaves para poder disfrutar ali da comida, tuveron que coller unha silla, unha mesa e comer ali fora. Que non, Non serán as chaves, e que non. Non serán as mesmas chaves que as dos baños. Non o sei, non sei se son as mesmas. Non sabía nin que existía a cociña esta. Sí, non te das de... Eu penso que... Non, pero o que debe ser... Non sei, pero esta historia das chaves, de que non se lle daba acceso ao Sporting a creo que era para guardar materiales, se non mal recordo, algo así, xa ven de atrás. Se isto é certo, pareceme lamentable, porque ao fin e ao cabo somos o Arenteiro e somos do Carballiño e non somos nin o Barça, nin o Madrid, nin moito. É lamentable por moitas cousas. Que non esqueza que a Uceira é municipal. Non pertence ao Club Deportivo Arenteiro. Punto 2, Marnote no seu día, e todos creo que nos alegramos, prometeu, creo que incluso non sei se unha asamblea ou unha entrevista, non recordo moi ben, creo que chegou a decir que se iba a facer un esforzo desde a directiva de Arenteiro para normalizar as relacións co outro equipo da vila, que non é outro que o Sporting Carballiño. Sí, aquí na entrevista comentou que estaba seguro de que iban a mellorar dese momento cara adiante, iban a mellorar moito máis. Mellor empezamos con estas mierdas. É que de verdade, a xente toma por particular. Non sei, pero fala pouco, fala mal e pouco da catadura moral de certas persoas. Eu xe che digo que é demencial, a min pareceme que, non sei, que debe de vivir nun mundo paralelo ou non sei, eu non entendo este tipo de gilipolleces porque non hai Dios que as entenda, e perdonen a expresión, porque é así. A ver se no... As gilipolleces só as din os gilipollas. A ver se no famoso acordo entre Arenteiro e Concello tamén se cedeu a explotación de Uceira e nos escapando cousas ou non sei moi ben que está pasando, pero non é de recibo. O que estaba acontecendo ca Escola Deportiva, coas instalacións de Espiñedo e máis ca Uceira, xa instalacións xa de por si totalmente precarizadas, para canto máis prohibir o acceso, o uso ou o disfrute ao resto dos veciños do pueblo. A quen che dá dereito? Quen che deu a ti as chaves do reino? Está claro que ningún. Pois que salgan a dar explicacións e que se non son satisfactorios que piden perdón. É que, mentre non lle corten as alas, vai seguir así, con esa actitude. Bueno. Pois moi ben. Bueno, pois nada, para pechar, recordamos que este domingo ás 7 da tarde en Espiñedo volve o fútbol e que nada, todo o mundo animar aí o equipo que ben merece e ben necesita estes 3 puntos ante a ese de Tarazona. E nada, non sei se queredes dar unha última frase cada un. Non, eu nada máis polo que engadir, solamente decir que espero que gañemos o domingo, porque as semanas, en particular os luns, cando perdemos, son ben fodidas. Pois nada, rapaces, vémonos onde nos vemos, Milito, como sempre, onde? Na cantina. Abur! Chao, chao. Che quere deixarche en visto, andas por ele e perdes o sentido, pouco facer e moito ruido e tenche calada hasta os osiños.
Pasado rollos e sale cos amigos. Baila con outras, non baila contigo.